Artesán ou artista? Artesán. Empresario ou emprendedor? Emprendedor. Negocio ou forma de vida? Forma de vida. Recoñecemento ou cash? Xa dixen antes, o meu ego non é grande, entón recoñecemento pola parte que me toca dos clientes que queden satisfeitos, dos músicos que ao final estén tocando os instrumentos que fago, que son ferramentas para eles. Entón, por esa parte sí. E o cash, non me vou facer rico con isto, entón, con que me dé para vivir e para facer unha viaxe de vez en cando, é suficiente. É suficiente. E se tes que elexir e imaginar, non, os teus, que non lle chamaría produtos, non sei se lle chamas produtos, Bueno, son produtos, instrumentos, sí. pezas, onde as ves máis, nunha tenda ou nunha galería? Ningún sitio deses, No. as vexo nas mans os músicos. Ao final non son pezas, podes expoñelas, obviamente, pero non son pezas de exposición, son ferramentas para que os músicos fagan o que teñen que facer.